Hai lugares con encantos neste país e eu hai un que me sorprende moitísimo, que é a Cova da Moura. Isto é en Vilamor e de seguro que non se pode falar de Galicia, nin de país, nin de Caurel, se antes non pasas por esta taberna. E ademais, pois, eu considero que é un dos sitios donde a xente se enche de enerxía. De feito, é desas tabernas que a xente non vive dentro, senón que, como vedes, aquí tendes os meus compañeiros que se quedan, pois, ollando fora. Vale? Aí está Carmen, que é a xerente responsable da Cova da Moura. A Rosana, ela di que o Caurel o Caurel, bueno, non se defineu aínda porque foi poucas veces que ven. É esta muller que un día díxome: mi má, o Caurel é infinito. Sabela, que está agora neste momento artellando, que dice que ten que vir coa banda de gaitas coa que toca actuar o Caurel. Vai haber máis gaiteiros aquí, se ven a banda, que habitantes ten Vilamor. E agora, xa vos deixo, conocedes a xente, o sea, obligatorio, visita a Cova da Moura. Vamos botar unha olladinha dentro para que sepades como é este lugar. Isto ten encanto, hai que ser moi pouco sensible para que a un non lle guste, Eu sei de miña amiga Sonia García que neste momento seguro que está poñendo os dentes largos. Sonia García, bueno, aquí en Vilamor, na Cova da Moura, é un referente. Sonia García é unha escritora, sí, así como se dice, unha escritora, que leva publicado 2 libros do Caurel, inminentemente creo que vai sair outro. Están por aquí, Pues aquí están os libros de Sonia. Eu sigo paseando un pouco pola Cova da Moura. Mirade, é que hai un recuncho. Mira que sitio. Non me dicir que isto non é un sitio para sentarse a pensar, verdad? Na Cova da Moura todo é maxia, ata incluso o baño. Bueno, é que Carmen, ademais de ser a responsable deste local, solamente abre os fins de semana, Isto é un pasatempo para ela, un hobby, non? Este toque tan particular é porque ela é artista, é unha creativa impresionante, non? De moi bo facer. Que tal? Espero que vos gustara, Xa seguiremos falando do tema. Eso sí, imprescindible, Caurel. Non coñeces o Caurel se non ves a Cova da Moura. Veña, vámonos entón, que toca ir a xantar agora. Este sigue de tertulia, a ver como saco daqui. Dicen que se encontran ben. Bueno, ata loguiño.